Antes que nada, antes de presentar aos que se van a centrar na tertulia, quería disculpar a presencia de Ruco Lezcano, que por motivos profesionais non pode estar aquí, pero mandou un texto que rogou que léramos aquí, un texto breve, e vou pasar a ler xa directamente. Di Ruco: lamento moito non poder estar convosco hoxe cando se trata de render homenaxe a un bar senón de tanta zona como o homónimo de Zúrich, non proporcionalmente menor que o Dadá. A verdadeira historia do nome, sobreimprimido ao de Tucho, xa volo contará ou xa volo contou antes o Acisclo, un dos grandes artistas daquela bautizados artistiñas polo xeño de Vicente Risco. É moi plausível a iniciativa do Pen Club, da Fundación Vicente Risco e da Fundación Carlos Casares, mais lamento tamén que a tentativa de recuperar o Voltaire chegue demasiado tarde ou demasiado cedo, a según. Demasiado tarde porque, male ao esforzo duns poucos para salvar o local antes do derrube, a nugalla, senón a indiferencia do Ourense oficial, deixou que os muros se viñesen abaixo. Un deles esnaquizando o mural testemunha de Xosé Luis de Dios. Alguén copiou antes da desfeita parte do que penduraba daqueles, só interesantes en determinados casos, pois a facer un dobre xogo certos visitantes ocasionais de Ourense perdían o cu porque o seu nome aparecese a carón dos creadores risquianos. De maneira especial reproduciuse no oportuno libro da Tros o testamento de don Vicente durante o entroido. A él non lle gustaba decir antroido. Na publicación de Sofía, Ourense Adoptiva, recóllense varias das estrofas, aunque falta algunha. Por exemplo, aquela que Risco tivo a xenerosidade de dedicar a Julio Jimeno, xornalista e escritor salientável, a quen, por certo, trouxemos recentemente a memoria do noso Ourense. Nesa estrofa está presente tamén un servidor. Recupéroa para que o texto sobreviva como saíu da pluma do testador. Di así: o Óscar a Arturo Lezcano y para Julio Jimeno el premio Nadal en mano. Doutra banda, o roteiro, a moda dos roteiros comeza a ser máis un viacrucis, de estación en estación dos locais ocupados por outros edificios suplantadores ou baleiros. Así, o número 47 da Rúa de Santo Domingo, fogar de Risco e da revista Nós, que en tantos sensos deberíase intitular Eu. Tamén o bar El Cortijo no Paseo e o Parque, as dúas últimas tertulias, iso de faladoiro é xa un hiperensebrismo, as dúas últimas tertulias risquianas, porque o Voltaire, onde ía ás veces, non foi propiamente unha delas. Só se ergue auténtica, mais tamén baleira, a casa natal do autor de O Porco de Pé, e a semade de don Ramón Otero Pedrallo, naturalmente. A homenaxe chega tamén un cachiño cedo, pois estamos vivos aínda o Virxilio, o Baltar, o Acisclo, o Buciños, o Augusto Valencia, Xosé Luis de Dios, Julito Losada e eu mesmo. Non son chegados aínda os tempos da mitificación. Deixemos que o mito agrome só cando se perda toda a pegada de feitos históricos, segundo o definía Vicente Risco. Este é o texto de Ruco. Gracias da súa parte. En plazo prevente a presentar os que están aquí: Acisclo Manzano, Afonso Vázquez Monsardín, Luis González Tosar, que xa me estou liando aquí, Almeida Rebollo, Alberto, e Vicente Fontenla Taboada. E pasamos xa unha pequena sorpresa que nos facilitou tamén Afonso Vázquez Monsardín, que é unha película documental rodada no ano 61 e titulada A Cariño Galaico, dirixida e rodada por José Valdelomar. José Valdelomar foi un creador contemporáneo e camarada de Federico García Lorca. Este é un anaco de 6 minutos, apenas 6 minutos, que baixamos curiosamente de YouTube.
Este cineasta, José Valdelomar, é un autor de culto entre os que estudian hoxe un pouco a historia do cine por facer unhas cousas raras, experimentais e tal. Esta película do ano 61 estaba rodada a cachos e despois os seus discípulos e tal, pois parece que acabaron de montar. Son unhas cousas, son tres partes, unha sobre Castela, outra sobre Galicia e tal. Pero isto, a cariño galaico do barro, pois xira un pouco ao redor de Santiago de Compostela, de Vigo, de tal, e aquí acabamos de enterar na mesa que a Cisclo participou na peli esta tamén aí, despois xa nos contará as interioridades desto. Ben, vamos presentar un pouco esta terceira fase do acto de homenaxe a Tucho, e quero empezar amosando un pouco a miña satisfacción persoal porque puidésemos contar por primeira vez neste acto coa representación da familia de Tucho, porque tanto no libro que se fixo primeiro de Sofía Tros de entrevistas como despois nesta maravilla que coordinou Suso Rebollo gracias ao apoio de Sierra e o entusiasmo de José Antonio cando estaban por ali en Cultura traballando e que é o que hai, non? É un pouco o corpus documental do que queda, pois establecemos eses elos, eses vínculos. Antes dicía Gustavo arriba que esa madeira na que a Cisclo gravou o nome do Voltaire, según nos comentaba ou nos lembraba antes José Guileta, procedía das reformas que Ponsorolla fixo no edificio do museo alá contra finais dos 50, principios dos 60, finais dos 50, sí, para desmontando parte do edificio gótico. Entón, todas aquelas traves e aquelas madeiras, en vez de iren ao lixo, pois foron a boas maus ou unha parte delas, e a Cisclo pois tallou todo aquilo. Son eses elos da memoria que se repiten e que van enganchando de xeración en xeración. Por iso tampouco estou de acordo co que di Ruco no seu texto, que isto chega ou moi tarde ou moi cedo. Non. A derrota na conservación do Tucho pois foi así, foi unha derrota e xa está. Non houbo, a xente non se mobilizou como se mañan cae San Francisco. Parece que a xente non lle interesa, entón xa está. Eso foi. Entón, é demasiado cedo para facer unha lembranza desto? Creo que non. Creo que non, porque el decía, ainda estamos vivos tal, que está provocando, a ver se aceleramos o proceso biolóxico aquí. Non, é un bo momento. Hai 50 anos que inauguraron Tucho e Concha o seu segundo bar, que o primeiro fora o Caldo desde 1952, na rúa que está ao lado da antigua rúa de San Fernando, rúa de Hermanos Villar, e despois, desde os 60, desde hai 50 anos, hasta un solpor que eu non teño moi claro, que debe de ser en torno ao ano 79, 80, non? 78, 79, 80, non? Pois hasta ese momento estivo aí con vida. Entonces, igual que empezamos este percorrido ali estrubuxándonos ao lado do fermosísimo mural de Failde, tamén coa presenza do seu fillo, con estas dúas presenzas, iba a decir Failde Júnior e Tucho Júnior de Vicente, pois queremos establecer eses lazos coa memoria imprescindibles para ser algo máis que unha serie de recordos que se nos escapan. A rúa do Paseo, pola que antes discorríamos e lembrábamos un pouco todos aqueles locales que desapareceron, sigue nese imaginario, nese mundo que temos estando aí de referencia. Tamén os recordos forman parte da identidade, senón, pois non é todo cemento e así. Entón eu quería, dentro desto que pretende ser un diálogo, porque moitos dos que estamos aquí, dos que viñemos aquí dos que acudimos a esta cita, é porque fomos nalgún momento clientes
do Tucho. Hai varias xeracións, unha xeración que foi aquí que pode representar o meu lado acisclo dos impulsores iniciais e despois os últimos, verdad, os últimos que tomábamos os licores cafés por ali e as palomitas nos últimos anos, e que cando se nos cerrou foisenos tamén algo moi próximo pois aquelas conspiracións cando andábamos os de Arga nunha mesa, os de Megarra na outra, o Alfonso e os Sácratas por ali e tal, e pensábamos arreglar o mundo en dúas patadas. Entonces, hai moitas lembranzas moi distintas e poliédricas, claro, de aquel sitio, non? Para min é unha e para outros é outra. Entonces, dentro disto, eu gustaríame, se vos parece, que neste diálogo empezásemos polo principio, e o principio creo que a Cisclo é o que nos pode aquí contar daquel principio quen eran exactamente, porque os artistas, como sabemos, andan moi fluctuantes, uns van, outros veñen. Cando un lea a vosa biografía, un día aparecedes que ides de viaxe, estades montando un lío alá en Exipto e tal, unhas fotos por ali, ou outras despois no norte de Europa. Entonces, é certo tamén, porque decía algo que si tiña razón, que non era unha tertulia a uso. As tertulias, estas señoritas, como decíamos antes tamén nunha das historias que lemos aí na Rúa do Paseo, a tertulia repousada do Cortijo, do Hotel Parque ou así, pois eran unhas tertulias dunha forma, e a tertulia do viño con rapaces en ebullición e no Tucho era outra, non? Entonces, se me permitides, eu quería preguntar a Cisco como empezou aquelo todo. Como empezou o do Tucho? O do Tucho empezou cando a diario íbamos a tomar un viño, ali atopábamos a Don Vicente, a Ferro Couselo, Tobar, Conde Corval e moita xente. Sempre íbamos tomar un vaso de viño, sempre estábamos ali, pois marchamos cada un por outro lado. O día xente igual. Recordo que unha vez Don Vicente saliu no medio da plaza, dixo: este bar recórdame moito o Café Zurich. Recórdame moito. Sei que nunca estuve en Zurich, así que non sei. E cando acordamos de facer un homenaxe a Don Vicente, Jaime, José Luis, que fomos os tres que empezamos e depois chamamos os demais, dicemos, como vamos chamar isto? Vamos chamar con permiso de Tucho, claro. Sempre Tucho daba, aquí facer todo o que queirades. Pero claro, sempre lle preguntábamos, como íbamos por? Vamoslle por Don Vicente, vamoslle por Áurea, vamoslle por tal. Entón eu dixen, Don Vicente dicía que isto recordaba sempre o Café Zurich. Pois entón vamoslle por o Voltaire. Entón vamos por non, mellor polo en galego. Entón naceu así, o Voltaire, e cando eu fixemos letreiro, acordamos, bueno, unha cousa, este bar é do Tucho. Entón, a última hora tuve que tallar ali o bar Tucho. Foi a historia, principio, entón foi ali onde chamamos a todos os poetas e escritores, incluso os prohibidos, que había columna dos exilados, onde estaba Ferré, onde estaba Soto, creo que tamén de Castelao había algo tamén. E había o poema de Tobar, que a policía iba todos os días por ali a ver que é o que se estaba haciendo. E sabemos que querían prohibirlo a inauguración. Todos nós, naquela teníamos moita cara por o asunto do gobernador, López Ramón. Dizemos, mira, parece que a policía non quere que se inaugure isto, que é un homenaxe a Don Vicente. Daquelas tamén a viúva de Don Ramón, que Don Ramón Don Vicente, e invitamos tamén a Don Ramón a inaugurarlo. Entón o gobernador deu orden de que se inaugurase. E cando se inaugurou o Tomar, puxose debaixo do poema dele. Entón a policía miraba todo o gobernador estuvo na inauguración e inaugurou Don Ramón, e a última hora feu o alcalde, Cuevillas, todo enfadado porque non o habíamos invitado. Foi cando se inaugurou todo, entonces ali, claro, eles non sabían onde se metían tamén, porque ali é onde se reuniaba toda a rojería daquelas, ali é onde se recadaban cartas para as multas, se acorda un pouco aí Piñarrey, ali iban as mozas por primeira vez, ali iniciamos os nosos viaxes, e ali viñan moita xente da fora. Un dos últimos que se quería quedar aquí agora era Arturo Souto, porque había que haber unha animación, que era un lugar, entón todo era un lugar de referencia
a nivel artístico, político e de libertad. E nós, sin darnos conta, fixemos unha cousa alrededor do Vicente e alrededor o consentimento do pai daqui de Tucho e da nai, que por certo nos daba todos os anos un cocido moi bo. Sí, o que pasa, sí, é curioso porque todo isto desde o momento en que o pintades eu creo que é unha segunda época, non? Porque a primeira, claro, é con el con Risco vivo, non? As primeiras tertulias. Sí, digo, o primeiro a unha da tarde era o último que Ferro salía da facenda, todo o mundo salía de traballar e tomar un vaso de viño nada máis, pero non duraba aquilo, non era tertulia, tomar un vaso de viño nada máis, non era tertulia. Despois, cando se formou o Voltaire, eran tertulias, eso sí, pero sabíanse tertulias, sí. Sí, porque Antón Risco conta nun artigo que recolle Suso no libro como a seu pai o que lle gustaba era tomar un vaso todos os días antes de ir comer, non? Entonces ese vaso de ir comer era o punto de encontro, non? Eu creo que aí o feito de que eles estudiaran magisterio e Risco fora mestre deles, pois que Risco ao entrar ali naquela tasca atendida polos seus exalumnos sentíase un pouco como en casa, non? E despois ao verbos por ali, non sei, creo por un lado, outro por outro lado, por salir tamén cada un marchaba por seu lado, nunca se vai grupo de xente, só no centro da plaza. Moi ben, por onde seguimos? Seguimos por Tucho Persoa, que é a outra visión, porque todos nos lembramos a Tucho detrás da barra ou lembrámolo así como é nesta foto, co seu sombreiro, co seu pitillo pegado entre os labios, un pouco como o dibuixo que del fixo Vidal Souto. Pero, claro, como era él? Vamos a ver, eu o que quero dicir é como acabou este artículo que hai acá. Dixemos co mito agrome, porque aquelo tivo unha planta moi boa, que era aquelas persoas alrededor de Vicente Risco, e esa planta culturalmente pues, era moi forte, moi boa. A su lado, pues esa planta saíron unhas varias sementes culturalmente, como a Cisclo, el malogrado Quesada e todos os que están aún hoy, como Visilio. Toda esa xente está aí, deu unha xeración para Ourense moi importante, e iso a xente que viña preguntaba. Ao mesmo tempo hai unha semente de curiosidade. En aqueles tempos non son os tempos de agora de internet. Facía preguntas e con esas preguntas empezou a xente a coñecer, a ter curiosidade, e esa semente deu lugar a un movimento en Ourense que eu recordo con moito cariño, porque de aí saíron persoas moi importantes. Eu era un rapaz naquela época, pero ver o esforzo de Cisclo, de Quesada, que querían comerse o mundo e que hoy conseguiron eso, solo eso xa vale moito. Pero aparte, o outro movimento de curiosidade, a xente facía moitas preguntas, e ese movimento tamén avanzaba xa un movimento de liberdade, de diferencias cousas. Ora, tamén hai a parte triste, o que dicían da policía. En aqueles momentos eu vía, sobre todo a miña nai, moi preocupada cando a veces penso que a súa morte a esa idade podía ter alguna relación con esos momentos de tensión, porque aquelas exposicións para coller diñeiro, yo que sé, ¿no? No quiero meterme en eso, pero sí, sé que a miña nai era, Francisco recorda, que a morte ven a calquera idade, pero aos 42 anos, como lle veo ela, eu creo que pode ter relación, non? E aquilo foi un mazazo, pues, para meu pai, para nós, pues, moi grande. Pero eu volvo a dicir, aquí as dúas sementes importantes que saíron foi o momento cultural desta xente que con as súas ganas conseguiron unha xeración de artistiñas maravillosas para Ourense, e el outro, o movimento de curiosidade que a xente a facer preguntas, pois facía que esa xente pois empezara a ler, a mirar cousas que en aqueles tempos os
os tempos últimos dos anos 60 pois non era fácil de conseguir. Esas dúas sementes para mí foron moi importantes e agromaron moi ben en Ourense. Non teño nada máis que dicir. Sí, claro, ese movimento de curiosidade que decías era certo. Comentaba Cisclo que cando se inaugurara o local estaba Antón Tobar diante do seu poema para tapalo, para que non se vise. No. O militantemente, non? Sí, porque claro, tanto ese poema que tanto líamos ali, ese de ya no quedan piratas, rebeliones, ya todos somos bueyes para aguantar el yugo de las leyes que en su provecho dan los piratones que resuciten los piratas e todos aqueles demais. Claro, desde o outro que dice Galicia ceime para nós foi un berro, para os demais unha esperanza e tal, parece un pouco sorprendente que aquelo estivese ali pintado nas paredes naquela época. Ourense é un pouco un sitio distinto. Tú falabas dun gobernador civil aí medianamente tolerante, non sei que sempre houve algún contacto con, non sei se foi con ese ou co seguinte gobernador, contaba, me parece que era Xaime, non sei se cando fora o proceso, non sei se era o de Burgos ou que fora, que lle foran ali medio a templar gaitas porque ele era amigo de non sei quen ou medio familiar e que armonizaba un pouco o tema, non? Pero o caso é que ese era un sitio raro, esa cova, unha especie de cova de liberdade de sempre, de expresión e tal. Non sei como se vía isto desde fora de Ourense, pero que disto que chegaba xente como Arturo Souto que decía que quería quedar aquí. Che, como, tú que recordas deste sitio desde fora, así? Eu cheguei a Ourense por primeira vez o día, a primeira vez que pisei Ourense foi o 14 de abril de 1969. Acórdome perfectamente porque diante da delegación de Facenda, onde traballaba Antón Risco, non sei se daquela xa non estaba, eu creo que xa non estaba, atopei un billete de 1000 pesetas. Daquelas sábanas verdes que había, e puxenlle o pé por riba, mirei para un lado, eu tiña 17 anos, puxenlle o pé, estuve campaneando para un lado para outro, e cando tal, agachei como que iba a atar un zapato e me tiras ao bolsillo, deron unha festa bárbara, aquelas 1000 pesetas valeron unha vida, non? Pero bueno, en todo caso, ese primeiro día que eu cheguei a Ourense, recén chegado de América, o sea, eu estaba en Vigo e viñen de Vigo a Ourense. Non fun ao Tucho, nin sabía eu da existencia do Tucho. Os primeiros andares meus foron en Vigo a taberna literaria, político-literaria era Eligio, ali estaba Cunqueiro, Castroviejo, ali estaban el Axeiro cando viña, había ali moito ambiente literario, pero os novos, Antón Lamazares, que andaba por ali, eu, os que andábamos por ali, non éramos moi partidarios do Eligio, se tiñamos que ir, éramos máis partidarios de outra que se chamaba A Viuda, que estaba moi cerca, porque o Eligio era unha cousa, esta cousa, tanto non estábamos en sintonía co Eligio. Entón, por aqueles anos, primeiros 70, coñecín a Carlos Casares. Foi cando coñecín a Carlos, que estaba xa en Cangas, e Carlos foi o que me falou do Tucho. Xa hai unha taberna en Ourense e tal, é moi interesante cando vai a estar, efectivamente. Debían estar no Tucho por primeira vez alá polo 72. No 72 eu xa estaba en Santiago e as tabernas de Santiago, as de Vigo, as de Pontevedra,
que eu frecuentei moitas tabernas, unha cousa do que máis me honra nesta vida é ter frecuentado o 42, moitas tabernas. Hasta unha que había no Rodiño, onde tiñamos ali algún tipo de reunión, que era dun portugués, que era unha taberna aínda a bella usanza, con piso de terra, os pipotes, era unha cousa preciosa, xa se perdeu, claro. Por lo tanto, eu debín de estar no Tucho por primeira vez o 72 ou 73. E con Carlos, que foi o que me levou ali, e Carlos tiña un poema no Tucho. Un poema de Carlos, efectivamente. Nada longa e esperanza única, Galicia no abrente e sempre preto do mar onde o ancello de bala longe, terra do solpó que agarda a luz do xa. Efectivamente. Que é un bo poema. Carlos renegaba moito dos seus poemas. Ten outro tamén moi bonito que eu elexía a Cernuda, a Luis Cernuda, que tamén é un magnífico poema. E entón eu estive con Carlos por primeira vez do Tucho, coñecín a teu pai, fixemos moi boas migas, falamos da América, porque era un tipo moi informado, pero moi informado, tremendamente, foi a sensación que me deu. E depois en Santiago eu conectei cun grupo fantástico. Eu era hóspede eventual dun piso na calle Nova, non na Rúa Nova, na calle Nova, onde vivían dous ilustres ourensáns, o xun deles aquí presente, Tacho Puga, e Xavier López Rivera, fillo de Xavier López Cid, de José Luis López Cid. Por lo tanto, con eles conectei, despois viñen máis a Ourense, acheguei máis e estivemos algunhas ocasións no Voltaire, máis con Xavier López Rivera que con Tacho, pero con Xavier sí. Xavier era moi devoto do Tucho. Pero a imaxe que teño do Tucho xa é dos anos 80, cando el xa non tiña a taberna, cando xa pechara e andaba tomando os vasos por a rúa dos viños, sentábase a cada pouco, un tipo tranquilo. Unha vez topeino sentado xusto na xuleira da casa onde naceu Eduardo Blanco Amor, de casualidade. Entonces, puxeme a falar con el, moi atento, teño unha imaxe un tipo moi atento e tal, e viña comigo Ramiro Fonte. Que viñera a Ourense, non sei a que viñéramos a Ourense. Entón eu, que sempre lle contaba moitas trolas ao pobre Ramiro, dixo, quen é este que saudaches tanto e tal, este señor tal? Pues claro, vi uno con sombreiro, un aire distinto, e dixo, este é un poeta fantástico, este é un poeta extraordinario que hai aquí en Ourense, o que pasa que está nunha onda de retiro interior, é un poeta místico, é unha cousa que eu non... Pero ten obra, non, que va, eso é unha cousa absolutamente distinta. Entón, Ramiro quedouse moi impresionado coa figura de Tucho, non? E dicíame sempre, oye, a ver cando vamos a Ourense para ver a este poeta, interésame moito este poeta, quero contactar con el, quero intercambiar cousas e tal. E o pobre Tucho, claro, non sabía que eu puxera no contacto coas musas, que el tiño a súa maneira, esa imaxe, eu non teño o libro este, a ver si non teño, pero que quixera telo, pero teño esa imaxe de Tucho sentado, tranquilo, apacible, con unha serenidade de ánimo que non había naqueles, porque eran os anos da transición terribles, todo mundo andaba tolo para arriba, para baixo, conspirando, confabulando, uns
uns completamente aterrados porque pensaban que acababa o mundo. Ai, Dios mío, veñen os roxos, dicía un paisano meu, non, tan tranquilo que do comunismo tornou cunha palla. Bueno, pero non veo comunismo, non veo nada, non se acabou. E o Tucho parece que estaba xa de volta de todo, dunha impresión dun home absolutamente seguro, dunha seguridade, dunha elegancia, collendo a taza de viño, un xesto, porque eu compartín con ele, un xesto elegante, non? Un tipo moi elegante, moi con unha tranquilidade, unha serenidade e tal, que se bota moito en menos, non? Porque cada vez a xente está máis nerviosa, para aquí, para ali. Esa é a imaxe que eu gardo do Tucho. Gracias. Antes ensinaba ya a foto do libro do Voltaire, que lle decía que se debía o esforzo, o entusiasmo e a capacidade de observación no seu momento para facerlle unha cousa que hoxe nos parece obvia, que é documentar. A documentación de todos aqueles poemas, de todas aquelas cousas, non sei hasta que punto estaba feita sistemáticamente, creo que non, pero apareceu Suso no seu día e sí que a fixo, e despois teimou para facer este libro de homenaxe de Voltaire, Fragmentos para a Memoria, que é, un libro, non vou dicir o millor, sino un moi bo libro sobre o Tucho. Non digo millor, porque como non hai outro, pois tamén podía dicir é o peor, e sería o mismo, pero é un moi bo libro, porque ten 3 ou 4 aproximacións excelentes. Primeiro, unha da súa autoría, outra de Chesi na lembranza, unha de Chisco Fernández Naval, na que reproduce ou reelabora uns materiais dunhas conversas que no ano 80 mantivera con Tucho para unha sección que tiña de galería de personaxes en Ourense, na Ojara de Lunes. Despois, outro de Chus Pato, e unha serie de cousiñas recollidas da prensa de Jimeno, do día que se inaugurou a segunda volta do Tucho, outro de Antón Risco, tamén, e despois testemunhos directos de Xaime Quesada e de Xosé Luis de Dios nun libro do libro de Sofía Tros, e despois outras 3 colaboracións de prensa de xente que quería salvalo ou polo menos tiña saudades daquela historia ao final. Entón, gustaríame que Suso, que viviu a última etapa, non a primeira, que nos contase un pouco desa última etapa e de como se lle ocurriu esta idea primeiro de documentar e despois de facer o libro e así. Tosar recordaba fai un momento a primeira vez que lembraba que cando entrou o Tucho, eu recordo que foi no ano 72, un domingo por a mañá. Non recordo moi ben con quen iba, pero só non iba, desde logo alguén me levou alá. O que si recordo é que estaba ali o Xaime Quesada, que estaba o Acisclo, e tamén recordo que estaban as súas mulleres con eles, e recordo tamén que estaba Santiago Lamas, tamén estaba con eles alá. Unha das primeiras cousas que me chamou a atención é que eu nunca na vida vira un bar como aquel, con poesías colgadas, con esculturas, e con xente que estaba a falar e a escoitar. E outra cousa que me resultou moi curiosa, eu daquela era moi novo, tamén estou falando do ano 72, é que as mulleres levaban pantalós. Entón, daquela non era moi común ver as mulleres en pantalós. E outra cousa que era moi curiosa no Tucho é que tamén as mulleres entraban solas ao bar, cuando generalmente nas cafeterías, entón, as mulleres solían ir casi sempre acompañadas. E ali, pois, estaban
iban as mulleres solas ou iban en parexa e fumaban. Eran cousas que a min entón pois chamaban moito a atención aquelo. Eu penso que a partir do 72 sempre funse ao Tucho. Non iba por as mañás, eu iba por a tarde. Sempre solía ir por a tarde. E gustaba escoller algunhas horas especiales que non había nadie porque gustaba ir a ler ali. Era un sitio ideal para ler. É un sitio tamén que recordo que, ora xa eso non se ve, pero que por riba das mesas había sempre libros, porque había estudantes, o ve sempre que levaba libros. Eso recordo primeiro que eu teño na memoria do Tucho, a imaxen que teño. Recordaba tosar, fai un momento tamén, a anécdota de poeta. Eu nun momento determinado, e que cando falo dele eu digo que Tucho era un poetágrafo, porque realmente eu o consideraba así. Era un home que non falaba moito, pero que escribía moito para dentro. Entón, tiña esa imaxen del. Era un peripatético ao redor da barra, sempre andaba para arriba e para baixo. E o chapelo que tiña, ese bigote tipo galdosiano, daba un aspecto decimonóico. Era moi curioso. E tiña sempre esa elegancia pulcra. É unha cousa que me chamaba moita atención, que era casi como un tic. Había dous tics detrás da barra. Un era a manilla do grifo que sempre estaba botando agua. Non sei por qué, pero aquela manilla debía de cerrar mal, que sempre estaba pingando alá por riba do fregadeiro. E despois o cepillo. Era un mestre do cepillo. O cepillo sempre estaba o cepillo, para arriba, para baixo. Tiñan unhas cousas que eran, a min chamaba moito a atención. Non sei se era a min ou eran os demais, pero a min chamaba moito a atención aquilo. Eu penso que houve unha etapa, a etapa posterior, non foi posterior, foi unha continuación, a etapa da xeneración miña. Eu penso que unha xeneración miña igual aí foi a xeneración que veu tamén cerrar o Tucho, pero éramos todos tamén moi novos e éramos realmente admiradores e continuadores aqueles que estaban dentro do mundo do arte, na plástica, porque eu recordo un momento que hubo ali casi outra vez un taller totalmente montado cando se fixo toda aquela segunda decoración, cantaba, había andamios, había pintura, había tal, e estaban ali todos pintando e facendo aquela ampliación que se fixo posterior. E ese é o espírito do Tucho. O espírito, eu penso que o espírito do Tucho mantuvo, iso estou falando. A mí non gustábame fantasear un pouco. De feito, en un libriño que escribín a parte deste, fantaseaba aí en como sería o Tucho hoxe en día, se houbera existido. Eu penso que o Tucho hoxe en día, se houbera existido, non houbera cambiado realmente o que era o espírito do Tucho. Posiblemente, a min gustaba imaginalo pois con aquela parte cerrada que había, pois igual aberta, con ampliación, con novas aportacións, con novos poemas, con actividades, porque as actividades ou a inquedanza que había entonces era que nos puñamos, pero non había máis. Ose posiblemente igual houbera igual máis medios para facer eso, igual podíamos disponer de máis medios. Había a xeración miña, digamos que naqueles tempos tiñamos dous puntos de reunións. O outro acaba de desaparecer tamén agora, era o Miraflores. Entón, ou estábamos en un lado metidos ou estábamos en outros. As condiciones de batalla eran diferentes, porque claro, en un sitio ibase para unha cousa e en outro ibase para outra, non? Pero, en fin, parece que a Piqueta fai o que ten que facer. E o único que nos queda pois é recordar que non é pouco, non? E mentras se recorde, pois as cousas siguen vivas. O Ourense de entonces
eu penso, non sei, eu non conocín a Vicente Risco nas razones de edad, pois claro, eu a Vicente Risco eu andaba o que andaba, co que tiña que andar cando era un cativo, cando el pois era unha persona que cando eu cheguei a Vicente Risco eu só cheguei á obra del, pero xa non o conocí nada. Pero me imagino que eu aquí nas primeiras palabras que digo no libro, co Ourense, o Ourense aquel, o Ourense do Vicente Risco, o Ourense de cando o grupo dos artistiñas todos eran máis novos, pois se non era así, eu penso que era así, porque eu ainda recordo gran parte desa parte do que era a zona da Barronca, que é a zona da Alameda, o que é a zona toda da Barreira. Eu recordo Ourense, todas as orillas do Miño, estaba cheo de vides, estaba cheo de vides por todas partes, había vides por todas partes, toda esa parte donde en un principio, cando leímos ali xunto a obra de Failde, o conto de Menéndez Ferrín, eu recordo perfectamente todo aquilo como era, porque eu viví moitos anos por esa parte de aí, eu recordo aquilo perfectamente, pero gústame moito como Ourense de aqueles de cando se fixo o Voltaire por aí por os anos 60 non era tan diferente como a metáfora que emplea Pardo Bazán cando dice Ourense como unha vacante delicada entre las vides, ¿no? Pois a mí pareceme que era unha descripción perfecta para o que era o Ourense nos anos 60. Eu recordo Ourense aquel así, un Ourense que se limitaba no Parque de San Lázaro, como bueno, a xente que hai aquí que é moito maior que a mí, pois recordarlo tamén todo Juan 23 cando era unha rampla de area, todo aquilo por alá, non? E en esa estamos. Aí era cando era o Tucho, cando éramos nós tamén. Cando estábamos no Tucho éramos 30 anos máis novos, porque foi un espellismo de 20 anos. 1960, 1980 non chegou, eu creo que debeu de ser 78, 79 se cadra 79, é curioso que coa transición eso veu un pouco baixo. Entonces foi unha cousa de 20 anos, non é pouco, pero non é un tempo grande, inda que pasaran varias xeracións por aí. E eu estou seguro que agora que xa falamos todos os da mesa, todos vostedes teñen moitas cousas que decir, por lo menos moitas experiencias e tal. Antes a Cisclo falaba de que Manolo Peñarrey sabía perfectamente o que se organizara por ali de multas e de cousas e nese recuncho de liberdade que sempre foi. Eu invito a él e a quen queira a que fale aquí para que todos escoitemos tamén as distintas experiencias nosas por ali. Vale, Manolo, acolle. Unha historia que conocía, como decía Cisco antes, cando foi o proceso de Burgos se fixo unha primeira actuación do grupo político no Ourense e o núcleo fundamental o fixemos os artistas. Organizamos nós, hai unha anécdota moi bonita porque entregamos ao obispo un escrito explicando por que nos echábamos allí para pedir en contra da pena de morte e rompeu o escrito, despois foi recollendo todos os anacos para darle á policía e quedamos probablemente allí e Arturo Hortaz saliu e veu con unha bolsa chea de bocadillos, vino e tal, entón eu chamei a atención e dixo, hombre, Arturo, estamos aquí pechados e un pouco de respeto e o Arturo dixo moi serio, es que é a primeira vez que me pecho en unha determinada. Despois, posteriormente, bueno, a mí de toda a culpa de a organización, puxeron unha multa, eu non a paguei, fixe un recurso, e inmediatamente fixeron en solidaridade aos artistas un acto no Voltaire, que foi un acto moi bonito, además foi multitudinario porque eu creo que participaron a maioría dos artistas. Eu recordo Prego, Faelde,
por suposto, Cisco, Jaime, José Luis, Virgilio, e puxeron en subasta obras deles a precios moi asequibles. Entón había ofertadas de xente, xa non só para axudarme a mí a pagar a multa, sino para poder mercar obras importantes por un precio moi barato. E se conseguiu, eu quero recordar que cerca de 300.000 pesetas, a multa era de 40.000, e me deron os cuartos e eu, falei con a xente, tomamos a decisión de non pagar a multa e le mandamos os cuartos aos obreiros de Megasa de Ferrol que estaban fora, o cual o gobernador que estuvo outro relinche máis e había que ver isto. E o mellor aí empezou eso de que os artistas contribuísen ás caixas de resistencia de todas as folgas grandes que houve en Galicia, porque eu recordo aquela de Ascón que houbera en Moaña hai uns anos que investigueu cuadros tamén por aí desa movida. Hubo un dato moi interesante que a Folla de Bruxo sacou a foto de nós pechados de Castelán e se veían, pois, a maioría da xente estaba hablando, estaba hablando de estaba xente moi conocida, entón iso motivou que botara na cabeza do periódico do fotógrafo que fixo aquela foto que unha foto histórica, porque ademais era un tempo en que poucos sitios en España había notas dese tipo de protestas en que movilizan a tanta xente. Sí, eso, eu creo que Ourense é un sitio un pouco distinto, sempre hai esas cousas así, un pouco raras. A ver, que conta cousas. A ver, Xan, Juan, fastas ben? A mí tamén me chamaba moito a atención lendo a cousa esta, a liberalidade de trato vos para darvos tanta cancha para que decidírades pouco menos que o nome do local, o sesgo que se lle iba a dar e tal. Claro que tamén entendo como taberneiro dicir, bueno, pues que me monten aquí todo isto precioso, como decoren e tal, tamén ten esa parte. Pero eso, o vosso trato con el como era? Decir, mire, podemos cambiar isto todo, poñer todo isto de patas para arriba, poñer todo pinturas, tal. Como foi? Porque ao principio era iba a ser unha galería solo para un grupo, non? Dedicar a don Vicente, que íbamos por os poemas dos poetas, todo. Tucho atribose tanto que cambiou o mobiliario, todo, fixo un mobiliario novo. Entonces, claro, todo o que queirandes aquí, todo, que facer todo. Porque nos concerto esta cosa. Pois estaba a pobre a Conchita, que estaba por aí temblando tamén. Normal que ela estaba na cociña, nos subía por de vez en cuando a darlle un pico, e ela xa nos... Vos así contra o final, contra os anos 70 e moitos, xa non ibades tanto por ali, ou si? Sí, vamos. Xavier Pousa, sí señor. Hai un retrato famosísimo del que ten que conservar a familia de Xavier Pousa, de Tucho, feito por Xavier Pousa, sí, claro. Bueno, de Ourense, para a súa desgracia, era moi propagandista. Ahora que decides sobre Xavier Pousa, eu coñecía a Xavier Pousa, que era moi amigo de Ferrín, que as dúas mulleres, María José Queizán e a de Xavier,
montaron unha galería e Puxacoda se vivo ali na praza, na Porta do Sol mesmo, e puxeron o nome dos dous fillos, do máis vello de Ferrín, que é Roy, e da esposa, que era Zara, Roy e Zara. É moi simpático porque Lamazares, Antón, vamos aquí daquela, andaba un pouco precario. O home que dormía ali no piso da galería, porque era un primeiro, o piso de madeira, entonces ali estaba ali encollido, me facía moita gracia a presencia de Lamazares. Pois así falaba era un gran propagandista, é certo. Pero o fenómeno é un fenómeno absolutamente interesante, non ten equivalente, porque o 42 era outra cousa completamente distinta. As tabernas daquela, salvo o primeiro camino, eran cultas. As tabernas das cidades, de Pontevedra, Vigo, eran de Lugo, eran cultas. O Tucho tiña a grandeza, era altísimo Tucho. Efectivamente. Algo particular, non te deixaban, podías colocar cousas, pero non te deixaban buscar
Sentaba na guitarra, e non podíamos falar. Porque ser confidente, se había un tipo de ser grave. Eu non era confidente, porque nadie entendía na clase de Bilbao. Tiñan que ir aquí, por que nos marchábamos aí, porque teníamos que atrás de 3 kilómetros para ganar mismo que él. E había feito ingeniería técnica en Bilbao, e un en Madrid, porque allí se recordaba que nos anos 60 non había ninguna escuela superior de ingenieros, entonces allí convalidábamos parte, todos casi hay todos los galegos que coetáneos de Dios, que son ingenieros por Bilbao por eso, ingenieros superiores de ingenieros. Entonces, claro, aquella gente, el traía siempre aquí, para mí no puso como referencia, o sea, que yo siempre mucho se requiere ir, y aparte que eran siempre, bueno, que sí, para mí que era de su universidad, de su santo profesor, bueno, estoy teniendo un poco más de que a mí, aunque no estamos casi de su parte más bello que aquí. Eso que é todos, non? Eso que non é. Ben, alguén máis por aí, así? Alguna cousa máis? Eu recordo que nós tamén pasamos por ese lugar, pero Catuna do pouco tempo pasamos así explorar. E recordo que para ir a de serenata había que ir ao gobierno civil a pedir un permiso. A nós sempre nos daban un permiso, pero cuando decían que veñen salido vos, miraban as fichas todas as fichas que había en la comisaría de policía, miraban a ver quen era cada uno, cada quen. Éramos todos humildes, todos pobres personas. Sempre non houve nunca problema, pero refiérame a que, falando dese señor, sempre os acolleu con brazos abertos, a mesa chea de viño, e de pan, e de pincho, e de todo. Ali, e xamón, por certo, que eu, me parece que era a primeira vez que probaba xamón. Sí, con 19 anos, ou 20 anos, a primeira vez que probaba xamón. Porque eu criei tamén na calle Padilla, hasta os 8 anos ou 9 anos. E logo por meterme nun convento de monxes. O sea, eso queda aí. Recordo como cariño ao homem. Sí, literatura e música. Eso é, a verdade. Dábamos en la... Thank you.